A incerteza desta típica volta ao cole por mor do coronavirus para os pais dos alumnos do CEIP de Palmeira engádese unha preocupación aínda maior. As obras que se están a acometer no centro non garanten un entorno seguro para que os cativos poidan voltar ás aulas. O colexio neste momento atópase nunha situación de absoluto desorde, non hai xeito de facer uso das instalacións dunha maneira nin mínimamente normal, cando menos nesta situación na que estamos a vivir, onde debería que aplicar un montón de protocolos que xa son inviables. As obras que neste momento estánse a facer iniciáronse xa ao finalizar o curso, incluso un pouquiño antes, xa que non había presencia física nel o 12 de xuño, e había a promesa firme de que sí, de que se estaría rematado para xusto o comezo do curso. Aulas sen chan, fiestras sen celar e numerosos andamios no exterior son só unha mostra de como se atopa o colexo a dous días da súa apertura. Hubo que cambiar luminarias, hubo que cambiar ventás, hubo que cambiar portas, hubo que cambiar chans, un montón de cousas que entraban dentro dos plans de obra para a mellora enerxética do centro e que, lóxicamente, non están rematadas. Entón, temos aulas onde o chan todavía é cemento, onde as ventás non están seladas, onde temos, digamos, non temos, e que non temos as instalacións. A dirección do colexio solicitou un aprazamento do inicio da actividade electiva que foi denegado por Educación. Ante isto foi a AMPA que remitiu un escrito á Consellería manifestando a súa intención de non levar os nenos a clase ata que rematen as obras e sexa posible facer uso das instalacións aplicando os protocolos anti-Covid. Dende a Xunta Directiva enviamos un escrito presentando a nosa queixa e a nosa demanda dunha volta segura ao colexio, polo tanto un aprazamento nesa volta onde se dé tempo a que rematen as obras. Lóxicamente ese aprazamento queremos que sexa o máis breve posible, é dicir, necesitamos tempo para que rematen as obras, necesítase tempo para poder limpar o centro, as instalacións e a colocación do mobiliario nas posicións, instalacións de todos os xeles hidroalcohólicos, todo o que sexa necesario para a implantación dos protocolos COVID e poder regresar ás aulas coa seguridade que os nosos fillos merecen. Pero tamén merecen empezar o curso como o resto dos nenos no seu tempo, o seu dereito. Agardan que a finalización das obras non se demore máis aló dunha semana, posto que os pais non levarán os nenos ao colexo ata que poidan facelo en condicións de total seguridade.